Saúdos, que tal? Moi boas tardes. Vaya susto esta mañá en Santiago de Compostela. Un incendio obrigou a desaloxar un edificio de 4 andares no céntrico barrio da Pontepedriña, Antía. Unha intensa fumareda alertou os veciños que avisaron os equipos de emerxencia e que tamén foron os primeiros en intervir para desaloxar os residentes das 4 vivendas. Os bombeiros de Brión e de Ordes tiveron que reforzalos de Santiago. Rescataron 2 adolescentes e un can do 4º piso. O fume complicou no todo. No se atrevió a salir porque no veía nada. Se quedó como en shock y no pudo salir. O 80% dos polígonos bateeiros están pechados nas nosas rías, todo por mor da toxina que continúa en fase ascendente. Nas de Vigo, Pontevedra e Muros Noia non está permitida a extracción. E con nada a la vuelta da esquina, Galicia podería quedar sen algúns dos seus moluscos estrela nestas datas. Nos minutos esiñámoslles como está a situación nos nosos vales fluviais. A borrasca Claudia segue azoutando con forza a Galicia. A EMET mantén en aviso amarelo a provincia de Pontevedra e boa parte da Coruña pola chuvia e por ondas que poden chegar aos 5 metros. A Xunta mantén activado o plan especial por risco de inundacións. O foco está posto no río Lérez en Pontevedra, no Miñor en Gondomar, no Cabeiro en Redondela, no Itabén en Soutomaior e no Xallas en Santa Comba. Nestes puntos pódense observar desbordamentos puntuais e pídese precaución. Estamos en tempo de castañas e en Purdeus, en Parada de Sil, celebran a festa da pisa da castaña, unha práctica centenaria propia de lugares onde abundan os castiñeiros. O que fan é preparar a castaña para almacenala e consumila no inverno. Se golpean nun trozo de madeira que é o pisón, e ao lado hai un señor con unha criba que ten que ter moita cintura para poder limpiarla da piel, non? O presidente da Xunta reúne o seu goberno esta fin de semana en Meis para coordinar as prioridades de cada unha das consellerías coa vista posta no próximo ano. Gloria. Sí, efectivamente, o retiro comezou esta mesma mañá. Hoxe o presidente Alfonso Rueda e todos os conselleiros manterán aquí varias xuntanzas de traballo nas que coordinar as iniciativas de todos os departamentos. Esta xuntanza celébrase a só unhas semanas de que o Parlamento de Galicia aprobe os orzamentos da Xunta por 2026. Unhas contas que por primeira vez superan os 14.000 millóns de euros e reforzan o gasto social. Esta é a segunda vez que Alfonso Rueda convoca un retiro do seu goberno. O primeiro foi o ano pasado, no mes de setembro, en Sober, e con el recuperou esa tradición que inaugurou Manuel Fraga nos anos 90 co obxectivo de preparar o curso político. Este retiro remata mañá coa comparecencia de Alfonso Rueda ante os medios de comunicación, pero hoxe foi a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, quen adiantou que esta fin de semana aquí se vai falar sobre todo do futuro de Galicia. Obxectivos que ten marcados a Xunta de Galicia, co seu presidente á fronte. Un era ter as competencias, o seguinte xa era avanzar naquelo no que nos comprometéramos. Xa hai moito traballo feito de atrás, e cando digo moito traballo, pois está creado dende o Foro do Litoral, a Comisión Interdepartamental, pero sobre todo xa non falaremos do feito, senón do que imos a facer ao longo do ano 2026. A presidenta provincial do PP de Lugo, Elena Candia, e os deputados nacionais do PP lucense, Francisco Conde, Jaime de Olano e Cristina Bades, deron conta dos problemas e avances nas necesidades da provincia. Amosaron a súa intención de frear o proxecto do Goberno Central destinado, segundo apuntan, a suprimir paradas de autobús no rural. Denuncian que Lugo está a ser desprezada polo Executivo e aseguran que unha das súas emendas na Lei de Mobilidade Sostible logrou manter as paradas, as rutas e os horarios de autobús en 10 concellos lucenses. Estamos falando no caso da provincia de Lugo, como saben, de 10 concellos, en Quiroga, en Chantada, en Guitiriz, en Palas de Rei, en Baralla, no Corgo, en Monterroso, as Nogais e a Pontenova. 10 concellos nos cuales actualmente hai máis de 3.600 usuarios que se benefician e que utilizan
estas rutas e que afectan a un total de 35.000 veciños e veciñas destes 10 concellos. Os socialistas galegos afrontan as vindeiras eleccións municipais coa confianza de acadar bons resultados. Así o aseguraba o secretario xeral do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro, ante máis de 140 militantes inscritos no Comité Nacional que se celebra hoxe en Santiago. Unha xuntanza que culmina o proceso de renovación dos seus órganos. Ademais, Besteiro anticipou que 2027 será un bo ano, dixo, para España e para Galicia. Esa forma de facer política no Partido Socialista nos vai levar a manter unha boa posición en moitos concellos e en outros, ao mellor non nos permitirá chegar ao goberno, pero sí a avanzar posicións. É unha loita constante o dos procesos das eleccións e os das municipais tamén. Un proceso de ir avanzando na procura de encontrar, lóxicamente, os mellores e as mellores candidatas. Está preto a campaña do Nadal e agora mesmo nas rías galegas a preocupación é outra, as biotoxinas mariñas. Neste mapa podemos ver os distintos polígonos que agora mesmo pola presenza da toxina atópanse pechados en cor vermella, gran parte, máis dun 80%, en cor azul os abertos, que actualmente son 11. A ría de Ares Ferrol, destacamos esta porque non ten ninguna restricción e é o único que está completamente aberto. Na ría de Pontevedra, pola contra, dende o 24 de outubro, ímolo ver agora perfectamente, todos os polígonos están pechados. Situación semellante a que tamén viven na ría de Muros Noia, onde xa están habituados a esta problemática nos últimos anos. Alejandro Álvarez. Sí, os polígonos bateiros desta ría de Muros Noia son algúns dos afectados. Agora mesmo só se pode extraer mexilón de 5 polígonos da ría de Arousa, 2 da ría de Ares e Betanzos e un da ría de Camariñas. No caso das ostras están abertos 3 polígonos bateiros. En total, o 80% destes viveiros están afectados por esta toxina. Unha toxina que afecta tamén a esas especies que están baixo a terra, como poden ser os berberechos ou as ameixas. Neste sentido, os bancos marisqueiros da ría de Vigo e de Pontevedra están tamén pechados. Un problema que, sumado ás intensas chuvias destas últimas semanas, que fai que baixe a salinidade de auga e aumente a mortandade do marisco, pode poñer en xaque a campaña do Nadal. Esta mañá o Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño, o Intecmar, confirmaba o peche de 2 novos polígonos bateiros na ría de Arousa debido á presenza da toxina lipofílica ou diarreica. Dos 50 que hai en Galicia xa só permanecen operativos os da ría de Ares, un en Camariñas e 7 na ría de Arousa. E son máis do 80% das zonas totais das afectadas, unha situación que están acusando os produtores. A situación está complicándose, prácticamente está cerrado o 90% dos polígonos de tanto da ría de Arousa como de Pontevedra. A situación está bastante complicada. Aínda que a presenza das toxinas é habitual nas zonas de cultivo, este ano presentan unha maior virulencia. Vemos que hai moitos máis polígonos cerrados, non cabe dúda de que para isto nunca estás preparado. Ti confías en que a campaña vas a desarrollar con normalidade e isto venche a trastocar por completo todo as túas previsións. A preocupación do sector cas bateas pechadas e os barcos amarrados é que a proliferación da toxina se prolongue no tempo, xusto agora as portas da campaña do Nadal, e é que significa máis dun 40% dos ingresos de todo o ano. A previsión é un pouco incerta porque realmente estamos vendo que hai bastante proliferación na agua, entonces iso o que fai é que se complique a situación. En vez de mellorar, confiamos en que para a semana, se hai unha disminución dos ventos do sur, ven un cambio de vento, pois que nos poda axudar un pouco nesa situación. As biotoxinas non só están afectando o mexillón, senón tamén as especies infaunais, como o berberecho ou a ameixa. De feito, hai varias zonas de extracción que tiveron que pechar a actividade. A evolución da toxina nos vindeiros días determinará se a campaña se pode salvar. As vendas de polvo galego están a rexurdir na campaña deste ano tras un 2024 a baixa. Polo de agora, descargáronse case 600 toneladas en toda Galicia, ou dito de outra forma, alrededor do 60% máis que no ano anterior a estas alturas. Paralelamente, o prezo do quilo continúa a alza e supera por primeira vez os 11 euros de media. Nuño Alonso.
Si, tras un 2024 que deixou o terceiro peor rexistro do século, os 4 primeiros meses da campaña deste ano confirman un repunte nas vendas do polbo no conxunto da comunidade, especialmente nas zonas de maior produción desta especie, como poden ser as rías de Arousa ou de Vigo, que incrementaron o número de kilos vendidos nestes 4 meses até nun 50%. Tamén é o caso da lonxa que poden ver as miñas costas, a de Ferrol. Unha tendencia á alza que se está dando prácticamente no conxunto da comunidade, agás nalgunhas zonas como poden ser Cedeira ou a Mariña Luguesa, que continúan a ver cifras á baixa. En 2024, o polbo galego viviu unha das súas peores campañas dos últimos 20 anos. As vendas de especie caeron case un 40% respecto ao exercicio anterior, deixando cifras lixeiramente superiores ás da pandemia. Un ano despois, os primeiros 4 meses da nova campaña saldáronse cun balance positivo. Os kilos descargados superan xa o 500.000 e a maior parte das principais lonxas da comunidade reportan un crecemento nas vendas. Está sendo unha campaña normal en capturas. A previsión de evolución hasta final de campaña non o podemos saber, pero bueno, de esperar que sea unha campaña media normal de capturas, bueno, con este precio, pues, ao final será unha campaña satisfactoria con respecto a campaña do ano pasado e de hai 2 anos que foron campañas moi malas. Este rexurdimento do polbo ven da man dun crecemento dos prezos que acadaron máximos históricos ao superar por primeira vez os 11 euros por kilo. A estas alturas da campaña, a cotización do cefalópodo subiu uns 80 céntimos respecto ao ano pasado. O precio medio do polbo este ano subeu bastante con respecto ao ano pasado e está sendo en ese sentido unha campaña satisfactoria, porque con as capturas normales están tendo unha rentabilidade por barco mellor. A maior abundancia da especie tamén trouxo consigo unha repunta do furtivismo que supera máis do dobre os datos de 2024. Até o momento son máis de 5.000 os kilos de polbo comisados no conxunto da comunidade. A cesta da compra continúa sendo máis cara e o alimento básico que máis sobe de prezo é o ovo, unha suba disparada neste 2025. Os ovos da categoría M nos últimos 8 meses subiron 1 euro e atopalos por baixo dos 3 comeza a ser unha tarefa complicada e falamos dos que producen galiñas en gaiolas, os máis baratos. Na produción campeira e ecolóxica, Galicia é a segunda comunidade que máis achega. Unha produción en grupos pequenos, máis local e próxima. Supera os 300 millóns de ovos e unha de cada 4 galiñas ecolóxicas cacarexan en galego. Hoxe queremos centrarnos nestes últimos, porque o confinamento das galiñas para loitar contra a gripe aviaria afecta especialmente a estas explotacións que apostaran por ter as pitas ao aire libre. Polo momento, vanse poder vender aínda baixo a denominación de ecolóxicos. Siria. Si, os ovos ecolóxicos que atopamos nas tendas co etiquetado cero proveñen de explotacións en que as galiñas pasan a maior parte do tempo no exterior. Deste xeito, complementan a alimentación co que pican do chan. Co confinamento obrigado nas explotacións xa non é viable este modelo de produción, pero segundo o regulamento europeo, os granxeiros poden manter o etiquetado ecolóxico nos seus ovos, alo menos durante 16 semanas dende o comezo do confinamento. Porén, din os produtores que prevén unha caída no volume da posta nestes primeiros días mentres as galiñas se afagan a estar pechadas. A día de hoxe, en España, hai uns 7 millóns de galiñas en explotacións de produción ecolóxica ou campeira. Os produtores que optaron polas explotacións ecolóxicas son os máis afectados polas medidas preventivas decretadas fronte á gripe aviaria. O de estar en ecolóxico o que teñen era que comer, procurar estar fora o máximo tempo posible. O de a restricción de metelas dentro, vale, temos que dar todo o que sea forraxe que nós témolo, vale, forraxe ecolóxico dentro, ten que estar todo certificado que se de adentro, para que nos sigan mantendo o certificado de ecolóxico. Agora o confinamento levou as explotacións a pechar unhas pitas afeitas a estar en liberdade, o que afecta o volume de posta dos animais. Póñense máis nerviosas, é un cambio para elas, e ao estar dentro, pois temos que meter moito máis forraje dentro. Por obligados xa metemos forraje diariamente, pero agora temos que meter moito máis porque non lles dura para, o sea, non lles chega. O regulamento europeo permite que estas explotacións manteñan o selo de ecolóxico malia estaren as galiñas confinadas, pero só un prazo determinado. Si, temos que manter dentro, pero, bueno, durante 4 meses mantéñenos o certificado de ecolóxico.
En Galicia aínda non se detectaron casos de gripe aviaria nas granxas, só entre as aves silvestres con maior incidencia de contaxios nesta época de migracións do outono. As medidas preventivas buscan evitar o contacto entre as aves de granxa e as silvestres para que non se propague un virus que os biólogos xa consideran endémico en España, con casos rexistrados durante todo o ano. Bruxelas opta por retirar a exención arancelaria a importacións que non superen os 150 euros. A medida vai encarecer os pedidos de plataformas de baixo custo. Ten máis datos María Calvo. Sí, a Unión Europea elimina a excepción que permitía entrar sen aranceis os paquetes de menos de 150 euros. A partir do ano que ven, todos pagarán impostos desde o primeiro euro. O cambio afecta directamente a plataformas como Shein, Temu ou AliExpress, responsables da gran parte das pequenas compras que entran en Europa cada día. Os ministros de Finanzas da Unión queren así evitar fraudes e protexer o comercio europeo que reclama unhas condicións máis equilibradas. Esta decisión forma parte da nova reforma aduaneira coa que pretenden reforzar o control do comercio en liña fronte ao crecemento masivo de produtos baratos procedentes de Asia. Grazas, María. A borrasca Claudia continúa descargando con forza en Galicia, na nosa comunidade. Hai activados avisos amarelos en boa parte do territorio, algúns ríos están ao límite e parece que a chuvia e o vento tampouco van darnos un respiro. Xoel Rodríguez. Sí, de feito, David, o sol que loce por momentos aquí non vai ser o protagonista durante as próximas horas, senón que van ser esas choivas, como tamén o foron durante esta pasada madrugada. Municipios como Fornelos de Montes, onde nos atopamos, registraron de feito a maior cantidade de precipitación acumulada durante esta pasada madrugada e ese récord agora mesmo ostentano tanto Baltar como Lousame, con alrededor duns 40 litros caídos dende as 12 da noite. A choiva estáse traducindo tamén nese aumento dos caudais dos ríos. Por iso a Xunta mantén activo o plan Inungal ante o risco de rebordamentos. E a todo isto hai que sumar tamén os raios ou o forte vento, con refachos que chegaron a superar mesmo os 130 km por hora no municipio da Veiga, que pasa tamén hoxe por ter o récord de temperatura mínima con 0 graus. Por todo isto, por esta borrasca Claudia, a nosa comunidade mantén activos avisos de nivel amarelo en prácticamente todo o litoral atlántico, tamén na provincia de Pontevedra e en partes da provincia da Coruña. A borrasca Claudia segue incidindo en Galicia. A AEMET mantén en aviso amarelo a provincia de Pontevedra e boa parte da Coruña pola chuvia. Prevé precipitacións de 15 litros por metro cadrado nunha hora e acumulacións de ata 60 litros en 12 horas. As chuvias poden ir localmente acompañadas de tormenta e sarabia. Estas son imaxes de Fornelos de Montes, unha das localidades onde caeu máis auga estes días. La noche que la hemos pasado aquí, indudablemente ha habido mucha lluvia y mucho viento. Bueno, mucho tampoco demasiado, pero ha habido bastante temporal, ¿no? Eu creo que estamos no inverno. Fai moitísimos anos xa chovía, pero ahora a verdad que os invernos son un pouco máis cálidos e máis agua. Por poñer exemplos da auga caída, onte recolleronse máis de 78 litros por metro cadrado no Rosal e hoxe tamén hai acumulacións importantes mesmo fora das zonas en aviso, como Baltar en Ourense, con máis de 41 litros. A Xunta mantén activado desde o luns en fase de preemerxencia o plan especial por risco de inundacións. O foco está posto no río Lérez en Pontevedra, no Miñor en Gondomar, no Cabeiro en Redondela, no Oitabén en Soutomaior e nos Sallas en Santa Comba, onde recollemos estas imaxes. Está salido bastante, regular. Eu vexo regular porque noutros sitios saliu máis. A nosotros la verdad que hemos venido para hacer 4 o 5 días por aquí y nos lo hemos pasado bastante mojaditos, pero bueno, esta tierra es preciosa y hemos comido muy bien, hemos estado muy bien aquí también. Ademais de por chuvia, parte do litoral da Coruña e toda a costa de Pontevedra teñen aviso amarelo por mar combinado con ondas de 4 a 5 metros. 500 raios caeron esta noite en Galicia. Un deles impactou contra esta casa na Guarda e provocou un incendio nun dos cuartos da vivenda. Cando chegaron os servizos de emerxencias, os residentes xa estaban fora da casa e tamén as súas mascotas, 2 cans e varios gatos. Os bombeiros lograron sufocar as lapas e evitaron que o incendio se estendese ao resto da vivenda. O impacto do raio tamén lle afectou a suministración eléctrica da zona. Varias vivendas quedaron sen luz e tamén quedaron sen alumeado público. Sospeitase que foi pola caída dun rayo, pola antena de VHF que tiñan arriba no tellado, e cando chegamos nada, xa había lume pola ventana da planta superior
e estendeuse polo falso techo que tiña de PVC. En Santiago, un incendio obrigou a desaloxar un edificio de 4 andares no barrio da Pontepedriña. Os bombeiros de Brión e de Ordes tiveron que reforzalos de Santiago, xa que no momento da intervención estaban baixo mínimos. A alerta do incendio chegou ao 112 contra as 11:10 da mañá. Saía fume deste edificio de 4 andares do barrio compostelán da Pontepedriña. Os veciños foron os primeiros en intervir para desaloxar os residentes das 4 vivendas. Estaba dentro da tenda, vimos salir fume e nada, pois fomos correndo primeiro, había estes dous nenos que estaban aquí, os dimos sacado e pois nada, xa chegou os bomberos, chegou a policía e todo, pero bueno, parece ser que foi que prendeu fume lúmeno primeiro, vamos, e nada, fixamos o que pudamos, vamos. Axiña chegaron os bombeiros de Santiago. Todos os efectivos que estaban no parque eran 2 bombeiros e 2 mandos, polo que activaron tamén os de Brión e os de Ordes. Sei que estes últimos non chegaron a intervir. Os de Brión rescataron 2 adolescentes e un can no 4º piso coa axuda duns equipos autónomos de respiración, xa que todo o edificio estaba cheo de fume. Estamos a ver qué pasa. Yo quedé con el teléfono dentro y con un miedo pánico de que se caiga todo, pero no, parece que no, que es solo un susto. Ojalá. A intervención dos bombeiros prolongouse ata cerca da 1 da tarde. A policía investiga a morte da cantante Encarnita Polo nunha residencia de maiores de Ávila. Os primeiros indicios apuntan a que foi esganada por un compañeiro de residencia. O octoxenario está baixo custodia policial e internado nun centro psiquiátrico. A cantante e actriz tiña 86 anos e foi unha das figuras máis importantes da copla e do pop español dos 60 e 70 e moi coñecida polo seu éxito Paco, Paco, Paco. Será soterrada en Ávila. Tamén en Ávila confiscan 472 animais exóticos protexidos nun falso refuxio de animais. A operación policial na que investigan a 4 persoas polo tráfico ilegal de animais comezou hai 2 anos tras detectar irregularidades nas redes sociais. O valor dos animais aprendidos supera os 85.000 euros. No refuxio había exemplares de distintos tipos de tartaruga, da leopardo, da de esporón e da mediterránea. Tamén de iguana, de lagartos de distintas familias, de tarántula e de varano do Nilo. Non contaban con documentación nin trazabilidade legal. Unha forte explosión nun parque industrial na Arxentina, nas proximidades do aeroporto principal de Bos Aires, causa un incendio que lles afecta a varias factorías. Máis de 20 dotacións de bombeiros traballan na extinción das lapas, que danaron, cando menos, 5 empresas. Contabilízanse unha vintena de feridos, dos que 8 precisaron ser trasladados ao hospital. As autoridades ordenaron que nas localidades próximas os veciños pechen as fiestras e permanezan nas casas por mor da toxicidade do fume. O incendio non afectou as operacións do aeroporto internacional de Ceuta, próximo ao lugar. Todo preparado en Vigo para o arranque do Nadal máis famoso do planeta, ou diso presume o seu alcalde, Abel Caballero. Ás 8 da tarde o rexedor premerá o botón do acendido, un ritual que congrega milleiros de persoas no centro e enche de turistas os hoteis da cidade. Xoan Pereira. Si en apenas unhas horas esta Porta do Sol encherase de xente para asistir ao acendido das luces previsto para as 8. Unha cabida de 7.000 persoas nesta praza, boa parte delas turistas aloxados nos hoteis da cidade que en algúns casos colgan o cartel de completo para esta fin de semana. Unha alta cifra de ocupación que iso sí vai estar condicionada pola meteoroloxía. Un espectáculo das luces de Nadal de Vigo con 12 millóns de lámpadas en 460 rúas e xa un fenómeno turístico do que se beneficia a cidade e tamén as vilas da contorna. Moito movimento nos hoteis nestas datas marcadas xa como tempada alta no calendario turístico de Vigo. A atracción das luces tradúcese nunha elevada ocupación hoteleira, sobre todo nos establecementos da cidade. Vamos a estar cerca de colgar el cartel de completo, algunos hoteles van a estar llenos en la ciudad de Vigo, pero no todos, desgraciadamente, por la meteorología adversa, ¿no? Que para el encendido pues sería lo ideal y que tuviéramos claro que no iba a llover. Un 30% dos hóspedes proceden do país veciño, onde a tradición da decoración do Nadal está ben arraigada. Tiñamos visto na internet que era muito bonito, que era diferente. Nós também temos uma vila natal na nossa cidade de Leiria e queríamos conhecer um pouco como é que eram as outras cidades de Natal.
e diferente. Falam muito que Vigo é muito conhecido por causa do Natal. Foi máis por esse motivo que quisemos vir. Galegos que se desprazan no mesmo día ou con curta estancia e residentes no noroeste peninsular compoñen o grosso dos visitantes, aínda que vai en aumento o número de madrileños enganchados á competencia pola luzada. Y como Almeida todavía no se ha puesto en serio con esto de poner muchas lucecitas, pues hemos dicho vamos a Vigo 4 días a ver qué hay por aquí montado. Y la verdad es que está esto muy interesante. Venimos de Madrid y a ver el encendido hoy, que lo dijo el alcalde hace poquito y teníamos muchas ganas que no habíamos venido. No, el alcalde de Vigo se ha puesto las pilas que... Venimos a vivir una experiencia y yo creo que es muy bonita. Vamos a disfrutarlo a tope. Árbore xigante na Porta do Sol, mercadiño na Alameda ou a Nora, elementos centrais da iluminación do Nadal vigués, están xa a punto para que a partir desta noite enchan de luz o firmamento. A maioría agardaremos algo máis para prender as luces e decorar os nosos fogares pro Nadal. O da decoración é un dos gastos que asumimos nestas datas, aínda que a maior parte do presuposto destinámolo ás comidas. Vendo a evolución dos prezos, podemos adiantar que será un Nadal caro. A decoración dos comercios e os produtos do supermercado indican un Nadal inminente, pero o pensamento da maioría aínda está nos gastos do día a día. No entiendo cómo la gente puede tirar con un salario mínimo, porque esto es increíble como va todo. Encher a cesta da compra é cada vez máis caro. O prezo medio dos alimentos aumentou un 2,5% no que vai de ano, pero a suba é moito maior en produtos básicos como os ovos e a carne. Coa mirada posta nun presente de prezos desbocados, preguntamos á xente polos gastos futuros do Nadal. Vai ser complicado, porque se suben aínda máis os precios, cos precios que hai agora, sabes, vai ser complicar un pouco máis. Son unhas datas moi conflictivas onde todos queremos facer unhas comidas un pouco máis especiales ou distintas e claro, eso encarece moitísimo o tema da alimentación. Unha tableta de turrón de chocolate pois ronda os 5 euros tranquilamente, pareceme moitísimo, a verdade. Os polvoróns outro tanto, pois tamén moi caro. Estímase que os fogares españois han gastar un 30% máis nas comidas das festas por mor do encarecemento dos alimentos. Para minimizar o impacto, o peixe e o marisco empezan a ocupar conxeladores. A semana anterior e sobre todo esta semana vendín moito camarón e xa moita centola para congelar, sobre todo o camarón que congela moi ben. Compraré antes e congelaré. Ahora ya dentro de unos días empiezo a comprar. E despois es un disparate todo. Hay que escoger un poquito, me gusta comprar cosas buenas y luego hacerlo las cosas más en casa y se acabó. Hai outros gastos inevitables a ter en conta. Cada familia destinará unha media de 500 euros pros agasallos. Será un Nadal caro que podemos intentar contrarrestar fuxindo das compras impulsivas e aplicando os consellos habituais das asociacións de consumidores. Subirlle o IBI un 150% ás casas pechadas durante máis de 2 anos que non se vendan ou aluguen. É a medida que decidiu levar adiante o Concello de San Xoán de Río ante as dificultades que atopan os novos veciños do municipio para conseguir vivenda. Calculan que en todo o Concello hai alrededor de 200 casas nesta situación. Xacobe chegou de Oleiros a San Xoán de Río polo seu traballo na extinción de incendios hai 5 meses. Conta as dificultades que tivo para atopar vivenda. Un pouco unha odisea. Falei con algunha xente, máis ou menos me va conocendo no pueblo, que senón é imposible. Pero teñen esa desconfianza e costalle moito simplemente para ver unha casa que este máis ou menos as condicións de vivir a maiores. No municipio hai 500 habitantes e unhas 1000 vivendas. Calculan que polo menos 200 están abandonadas ou estarán en ruínas nos próximos anos. Din que cunha situación como esta non é posible que os novos veciños que chegan a vivir ou traballar o Concello non atopen vivenda. As vivendas que leven máis de 2 anos pechadas, quere dicir non vivendas vacacionais, nin xente que veña aos fines de semana, sino vivendas que non se abra unha ventana durante máis de 2 anos, subir os impuestos o máximo que podamos, que por lei é ata un 150%, entonces é un incremento do IBI dun 150% ás vivendas que están en estado de abandono. Dende o Concello apuntan que non é unha simple medida recaudatoria, hai traballadores da residencia de maiores que viven na propia residencia e a Brigada Helitransportada ten que se aloxar no albergue durante o verán porque non atopan vivendas de aluguer. Xente nova daqui de outros lugares que emprendan ou que traballen desde aquí, se non se pon esas medidas vai ser imposible que alguén veña a vivir a San Xoán de Río, non? Hai que ejercer eso, unha medida de presión
igual para que las casas se habiten, porque si no, al fin y al cabo, se van a venir abajo. Saben que a medida pode causar certo recelo entre os veciños, por iso as casas que se poñan en aluguer terán gratis o seguro da vivenda e outro contra ocupacións. As novas taxas comezarán a aplicarse a partir do vindeiro ano. Máis de 100 persoas xuntáronse esta fin de semana en Ribadeo para participar nunhas xornadas centradas na ría, nas que se organizan actividades para enxalzar a figura da fauna e a flora desta zona ou outros aspectos como a gastronomía, a economía ou a historia deste concello da Mariña Luguesa. Inicialmente ofreceronse 50 prazas para participar nestas xornadas de Ribadeo cara ao mar, pero ao final interesáronse no evento máis dun cento de persoas, co cal houbo que desdobrar as actividades, como pasou unha mañá deste sábado, cando tocaba participar nun avistamento de paxaros. Lo que más podemos ver por aquí son las gaviotas, las garzas, las garcillas, pero tiene innumerables especies, que algunas están todo el año y otras son de paso. Xeorrutas, visitas guiadas a través de distintas épocas históricas da vila, degustación de produtos do mar ou afondamento na arqueoloxía subacuática son outras das propostas. A ría sempre foi, estivo ao servizo, por decirlo de alguma maneira, da xente que vivía ao seu redor. Temos que seguir tendo ese servizo, pero sempre protexendo, entón temos que ir a un turismo sostible de calidade, temos que as explotacións que se fagan teñen que ser cuidadosas. Entre o público hai xente de fora, pero tamén veciños de Ribadeo. Gústame pasear por os arredores do meu pobo. E era unha forma de ir con xente que che pode explicar detalles do que vas vendo. Estoy conociendo la zona, llevo pouco tiempo viviendo aquí e estoy tratando de conocer la zona dentro de lo posible. Que tal está sendo a experiencia? Está sendo maravillosa. A intención destas xornadas é afondar no coñecemento desta ría para así poder mantela e coidala millor. Os veciños de Purdeus, en Parada de Sil, celebran hoxe a festa da pisa da castaña, un labor tradicional co que aseguraban un sustento pro duro inverno da montaña. Cristina do Río. A Ribeira Sacra é coñecida sobre todo polos canóns, por eses viñedos heroicos, pero é tamén zona de castiñeiros, de soutos. Son este concello de Parada de Sil, comercializaron este ano 25.000 kilos de castañas. E esta festa é unha festa para poñer en valor esa riqueza e para recuperar unha antiga tradición. Normalmente sempre se fixeron 4 personas, o compás para que saia ben. É unha danza, sí, é como unha danza, como a muñeira, a jota ou unha... Sí. A pisa da castaña facíase nas Airas, un traballo comunitario que puña fin á temporada da castaña. Para quitarlle a cáscara esta que ten, cando lle dar golpes, quitarlle a cáscara esa, o darlle golpes, disporsale así. Guardanse todo ano para comer. É o que se comía aquí antigamente nas aldeas. Antigamente comíanse con leite e con chourizo e morcilla. Para asegurarse de que quedaban ben limpas, aínda había que peneiralas, un traballo que require bons brazos e boa cintura. Daquelas había moitas. Había, igual estaba aí todo o día mallando nelas. Daquelas había kilos e kilos, muchísimos. Pero para que pelen ben, primeiro hai que secalas. Para iso se construían os sequeiros. Hai que movelas todos os días 2 veces con un instrumento que se chama o rodo, e unha vez que están secas, que suele ser un proceso entre 15 e 20 días, se celebra a festa esta da pisa. Pero esta festa non é só para recrear unha tradición perdida, tamén aspira a potenciar a economía da castaña como instrumento para ordenar o monte. Este ano comercializaron 25.000 kilos. Vais a recuperar pois o que é o souto tradicional, pois facendo pequenas podas e tratando pois contra enfermedades que teñen os soutos. Un incentivo máis na candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio Mundial. E agora imos coñecer o que teñen preparados compañeiros de Hora Galega para esta tarde. Hola, María. Moi boas, hola, Andía. Pois hoxe na Hora Galega chegámonos ata o eventazo da tarde, para algúns ata do ano, o acendido das luces de Nadal de Vigo. Por certo, que parece que lles hai unha competidora aí, porque hai un árbore que din que é máis alta
nun recuncho de Portugal, e ata aí nos desprazamos. E de calidade de toda a vida son as cociñas de leña. Hoxe chegámonos ata unha fábrica, porque o certo é que seguen de moda. E para coñecer todas as novidades do mar, por suposto, como sempre, con o noso patrón maior, Sauro. E hoxe tamén na Hora Galega queremos rendirlle unha homenaxe a Encarnita Polo, unha muller que faleceu, como saben, aos 86 anos onte, e que deixou un legado impresionante. Hoxe repasámolo a partir das 7:30 aquí na Hora Galega. Grazas, María, estaremos pendentes. Arranca a edición máis moza da historia da Liga dos Cantantes Extraordinarios, un dos programas máis exitosos da televisión de Galicia, no que só un gañador pasará a historia incorporándose a unha das orquestras máis importantes de Galicia. Estad atentos, porque esta noite, a iso das 10:10, comeza a 7ª tempada da Liga dos Cantantes Extraordinarios, aquí na televisión de Galicia. Non o perdan. Sabemos que tedes moitas ganas de coñecer os segredos da Liga dos Cantantes Extraordinarios, así que hoxe viñemos ao seu plató. Acompañádeme. Xa coñecemos algúns concursantes e preguntámosles como se sentiron nos ensaios e que esperan aprender da Liga dos Cantantes. Espero aprender todo o que poida. Espero ser unha esponxa e todo o que poida ser novo para min, que vai ser moito. Eso, quero aprender todo o máximo posible. Que pensa o equipo da Liga desta nova edición? Os concursantes están con moitas ganas, non, de coñecer a eses referentes da verbena galega e de poder vivir a experiencia da Liga para acadar un futuro mellor no que é na súa vida profesional. Entón, son moitos nervios. A alma que pon cada un na súa voz, nas súas interpretacións. Eu creo que vai ser o primeiro programa dos das 7 ligas, eu creo que é o máis emocionante. A mí teme esa pinta, a ver que tal. Como ven, a emoción fala por sí soa. Esta noite prepárate para vibrar coa liga máis extraordinaria da televisión, aquí, na TVG. E antes de marchar, achegámonos a coñecer algunhas pinceladas da longa vida da muller máis lonxeva de España, a catalá Carme Noguera, quen con 111 anos sucede a outra paisana que faleceu esta semana con 112 anos. A supercentenaria Carme, residente nunha pequena localidade de Barcelona, con 111 anos, goza dunha envesable boa saúde, agás un problema na vista. Enfermeira durante a República, tivo 3 fillos e vive canda un deles. Asegura que non hai segredos para chegar a esa idade. A voz non lle falla e cada semana acode o ensaio da coral do Centro de Maiores da súa vila. Cantar, comer e dormir son para ela a fórmula para a lonxevidade. Un día y otro día, y comes y duermes y vas haciendo todos los días lo mismo. Me gusta leer y me gusta trabajar. Me gusta hacer ganchillo. He hecho muchos cortinajes de ganchillo. Y en mala también aprendí a mala y ahora ya no me acuerdo para hacer mala.